Ola, boas noites, que tal? Como están vostedes? Aquí estamos na Radio Municipal de Ponteareas emitindo nunha noite feiticeira como é a noite dos alfombreiros, a noite das flores en Ponteareas, en outros moitos lugares tamén da xeografía da provincia de Pontevedra. Pero como moi ben comentábamos, hai un intre na primeira das recepcións que tivo este corpus aquí na vila do Tea. Ponteareas é sen dúbida ninguna o espello desas outras moitas vilas que nesta noite tamén están facendo as súas alfombras. Boas noites, compañeiros. Boas noites. Boas noites. Vivindo, como te decías, a noite das alfombras, unha noite especial por moitos feitos, e unha noite que non se podía esperar mellor tamén, porque a verdade é que o calor hoxe climatolóxicamente é a mellor noite que se podía agardar. Impresionante, impresionante. Non, pero de todos os xeitos, agradecese o fresquiño que está facendo, que empeza a facer a estas horas, polo menos empeza a correr a brisa, e de algún xeito refrescanos a todos, que boa falta nos hace. É unha noite doble, ademais, porque a noite das alfombras en Ponteareas é a noite de reflexión. É verdade, é verdade. E mañá, día de votacións. Sí, señor. E comezo da Eurocopa. Gañou España 1-0. E todo, hoxe a noite de todo. Ben, pero penso que esta noite temos que a delicia de que todos os que facemos a Radio Municipal de Ponteareas tamén é a de poder estar con todos vostedes en unha noite na que hai unha reentré desta emisora que estuvo un mes pois fora de servicio por razóns... Un mes e un día, parece unha condena pois sí, de cadea. efectivamente. Non imos entrar en profundidades, por favor, pero sí decir que estuvemos un mes e un día ben, pois fora de servicio por as razóns que foran, e que hoxe, ben, pois estamos aquí de novo, e creo que é unha delicia hoxe tamén de celebrar este corpus e celebrar tamén a volta ás ondas hercianas da sintonía do 98.4 da Radio Municipal de Ponteareas. Ben, a que lle falou ao principio, pois supoño que todos vostedes se reconecen, Rosa María Tebar, Alfredo Estévez, o que lle fala Carlos Ojea, que estamos encantados con Edi FM no control de poder esta noite levarlles a todos vostedes, non da forma que quixéramos, nos hubiera gustado levarllo con imaxenes tamén, pero penso que a radio é maxia, e a radio vai facer que esta noite cos dous vos compañeiros e vos profesionales que temos aquí, que son Alfredo Estévez e Rosa María Tebar, fanganlle unha película na súa imaginación e que vostedes imaginen os cores das alfombras que nestes intres estánse desenrolar, estánse estirando. Van paseniñamente, van moi amodiños a noite, moi amodiño. Ainda aí teñen tempo, todos os que nos estén escoitando fora de Ponteareas, en Vigo, na comarca do Morrazo, por aí adiante en Ourense, donde queira que estén, pódense acercar esta noite a Ponteareas, porque é a noite máxica aquí en Ponteareas, é impresionante. Eu quería, se me deixas, Carlos, mandar un saúdo moi especial a unha vila que está preto de nós, e que esta noite tamén era para eles moi feiticeira, pero por mor do tráxico accidente do barco, que xa sabes que se afundeu, o Bahía, Redondela, que tamén unha vila de Corpus, suspendeu todos os actos festivos e somente vai facer mañá a procesión. Efectivamente, unha tristura para todas as xentes do mar, que cando, bueno, pois as cousas veñen desta forma, pouco podemos facer, a natureza é tremenda e pouco podemos facer. Do mar sacamos moito e do mar tamén se leva moito cando se leva homes como os que se levou este barco, este afundimento. Pero ben, a vida sigue, eles teñen que tamén saber que teñen que levantar cabeza, que teñen que ir adiante, e que ante as adversidades que toda esta vida que nos vai soltando e nos vai dando pouco a pouco, temos que levantar cabeza sempre, temos que ir adiante, cara adiante, e pensar que o futuro será moito, moito máis bonito que o pasado. Bueno, pois como estamos de festa, podemos dicir que está case que todas as alfombras neste intre pintadas, salvo a da Rúa de Oriente, que están comenzando agora mesmo a intentar perfilar. Non estaba pensando se despois dun mes de inactividade, ou por lo menos de inactividade dentro do micro, algúns perderan a facilidade de palabra, pero está visto que non.
Está Bueno, visto é que, que, no. mira, Está visto que seguimos nas mesmas. Bueno, a sin hueso, a sen oso, está en forma. non, pero a veces costaba, Cando empezamos, Verdad, cando pero empezamos fixemos, aí 2 pero días... xa sabes que eu che pedín quentamento, comprendes? Cando empezamos aí 2 días a gravar Un as cousas... quecemento pa as facer así cuñas- as cousas, As cuñas as para este cousas corpus costaba ao principio, Pero fixemos quecemento e xa está. Exactamente. Ben, eu quixera que meus compañeros deixaran de falar dese peche, porque non quero entrar en profundidade. Xa bastante profundo quedou o barco este Se o de vai a- Redondela, e non queremos nos entrar en profundidade, nin debemos. Ademais, temos que ser moi respetuosos co estamento e coas decisións tomadas por os nosos residores, inda que non as compartamos en ocasións. Pero Bueno, vos gusta a música de banda? encántanos. Pois vai a haber música de banda dentro dun intre. O que pasa é que me No parece auditorio, se ¿no? retrasaba un pouco. Sí, ¿no? pero si queren coller sitio, que Sí, vayan indo. de cara ao os que- auditorio, ben. De cara ao auditorio. Tamén o que vai esta noite a ver en Pontareas é un magnífico concierto de rock. Sí, Oxe, ui. hai para os máis novos, Ui, para os amantes da ui, música Un magnífico tradicional. concierto de rock extraordinario. Xa está Edi pasando as chuletas. Iso non vale porque son chuletas. Pero son así que me quede Los High Sierras, High Sierra e Avantgarde. los High Sierras y Avantgarde. Avantgarde que Avantgarde. van ser punteiros o ano que ven no mundo da música. O vindeiro ano todo o mundo vai falar de Avantgarde. Pois nadie so pode perder esta noite en Pontareas, Avantgarde. No auditorio o aire libre, ademais, co a noite que fai, tense que estar ali de maravilla. Sí. No Parque da Concordia. Eu que son máis tradicional, eu sigo apostando pola banda de Xinzo que actúa dentro de aproximadamente canto? Media hora. 20 minutos, máis ou menos, 20 minutos. 20 minutos máis ou menos. Vai ir o Concelleiro de Cultura a facerlles entrega ademais dun recordo. E despois da banda juvenil de Xinzo, outra banda non menos emblemática no Concello A de banda Pontareas, Unión de Guláns. a banda Unión de Guláns, que é unha das grandes bandas non solamente de Pontareas, sino do panorama de bandas de Galicia, o sea, aquí. Ben, pois o que vamos a meter Este un poquinho de música, porque nestes marcha. intres o noso control Edi marcha de cara a presentar precisamente ese festival rock que empeza, que se comeza dentro de pouquiño tempo, repetimos, no Parque da Concordia. Os que veñan no coche coa radio posta, que directamente poden ir ao Parque da Concordia tamén. Polo Parque da Concordia. Sí, dime. Pregunten polo Parque da Concordia ou polo Parque da Feira Bella. Como que irán, pero eu marcho xa que si non chego, non presento, non hai concerto. Ata logo, os deixo con música. Mira, ahora hacemos una... Yo no quiero que me des tu amor, ni una seria relación. No quiero robarte el corazón. Yo no quiero que llores por mí cuando no esté junto a ti. Y ahora préstame atención. Tan solo quiero tu calor. Nena, déjate arrastrar, esta noche nunca acabará. No tengas miedo a despertar. No me busques en el viejo bar, ni me sigas al andar. Mis huellas el viento las borró. Tan solo quiero tu calor. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Yo no quiero que me des tu amor, ni una seria relación. No quiero robarte el corazón. Yo no quiero que llores por mí cuando no esté junto a ti. Y ahora préstame atención. Tan solo quiero tu calor. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí.
olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. Cuando brille el sol te recordaré si no estás aquí. Cuando brille el sol, olvídate de mí. O sol de seguro que vai brillar mañá porque, segundo dixo o home do tempo, vai estar unha xornada de Corpus maravillosa. Algún se vai caer mañán na procesión, pois ben, as ganas de patear por Pontareas, porque a verdade é que cando fai calor a procesión do Corpus Christi é tremenda. Pero podemos facer unha recomendación, Carlos. Tamén, É que a xente evidentemente. veña de mañanciña, veña cediño. A mirar a contemplar as alfombras. A mirar as alfombras, porque así ademais vai ter oportunidade de velas moito mellor, porque despois cando máis achegue a hora da misa e a hora da procesión Máis é xente moito hai máis nas rúas. complicado velas. Entón, que veñan moi cediño. Ben, pois de como van os traballos esta noite, imos ter dentro de un pouquiño unhas conexións cos nosos compañeros que temos que decir, Alfredo e Rosa, que están estamos traballando. grabando, a Están televisión traballando. non está funcionando, é unha pena que a televisión non este emitindo, pois é o primeiro ano, penso eu, que desde fai casi que 10 anos ou 12 anos que se fai o programa especial de Corpus de televisión, que non se fai, ben, por as circunstancias que xa vostedes, a maioría de vostedes saben, é que o programa, ben, pois non hai problema porque no momento que a televisión, a radio televisión, volva a funcionar con normalidade, tendremos un material grabado que estamos facendo esta noite, estamos recopilando as entrevistas, estamos recopilando as informacións todas de canto acontece na noite de Corpus e faremos un especial tamén, pondremos a todas as persoas, a xente que de alguna maneira vive o Corpus pois de outro xeito, vive o Corpus desde dentro e que esta noite pois están, bueno, pois estendendo as plantillas para por marcalo coa tiza, coa cal, esas rúas, están desfollando nas propios portales todavía estas horas, están Teñen dificultades nenos con traballando, perfilando, en fin, que moita xente que está desde dentro e que lle gusta de ver o Corpus despois, pois velo desde fora coa grabación da radio televisión. Que hai moita xente precisamente que co traballo que ten esta noite, como ti decías, dentro dos portales e cousas por o estilo, son que quizáis os que menos disfrutan do Corpus, é dicir, están traballando toda a noite e as alfombras non as miran nin pintura. Evidentemente, que se teñen que ir pa cama reventados porque o cansancio tremendo e que o que fan antes de irse pa cama a primeira hora da mañán, ás 6 da mañán, 7 da mañán, cando rematan a súa alfombra, e dar unha volta por todas as demais alfombras e contemplalas, inda que sean de noite, que non este coa luz do día, pero contemplalas terminadas. Mirar a competencia. Hai problemas, houbo problemas este ano con Froles, porque, bueno, fixo moitísima calor e hai pouca flor de moitas cores. A hortensia escasea, as rosas están así un pouco pachuchiñas, os cravos tampouco están así moi alá. Este ano alguén se pasou coas rogativas para que fixera bon tempo. Sí, os Alguén- ovos a sí, Santa alguén se Clara. lle pasou de rosca. Os ovos a Santa Clara parece parece que que foron foron tamén. moitas dúcias. De todas Moitas formas, dúcias. aquí non se fai o dos ovos a Santa Clara. Aquí o que se bautizan Bautizar son os negriños. Bautizan, sí. E que esta vez tamén se fixo así, se bautizaron os negriños e bueno, mellor bautizaron moitos. Bautizaron E hai unha tribu. moito calor. Pero é bo Apadriñaron calor, moitos. é bo que faga calor, que este tempo bo porque anima a xente a salir á rúa e contemplar esta fermosura que son as alfombras do Corpus Christi. Bueno, eu quería decir que teño un encargo tamén do párroco de San Miguel, porque mañá si a xente ve algunhas huchas de que están a pedir, é que mañana é o día de Cáritas. Efectivamente. Mañana é o día de caridade, entón, pois, que o teñen en conta. Ben, pois nós estamos a punto a piques de ter esta primeira conexión. Vamos a intentar O que pasa é que conectar con temos a os nosa compañeiros compañeira. temos os compañeiros distribuídos. Claro, que ademais están traballando e temos que esperar no momento que teñan un impasse entre entrevista a entrevista, enganchalos no medio e que nos falen vía telefónica, pois que nos conten un pouco o ambiente que se vive nas rúas. Nos estamos transmitindo este programa desde o Concello, desde a Casa do Concello de Pontareas, e temos que agradecer tamén, como non, que non se nos esqueza ao noso técnico Pepe,
que foi quen de preparar esta conexión desde esta sala que ocupamos a través, bueno, eu se lle dixera a vostedes como está feita a conexión, pois moitos non yo creerían, pero esperemos que o son chegue con nitidez a todos vostedes. Isto débese ao noso técnico, que realmente é un manitas, é un técnico, e a Pepe vamos a dedicar a próxima canción que hai a salir. Pepe o que se chama malabarismo electrónico, unha cousa... Malabarismos tamén vai haber na Praza Maior e na Praza da Iglesia. Como MacGyver. Sí. MacGyver. Pepe como MacGyver. MacGyver, tal cual. Dun bote de yogur Decíanos efectivamente, Rosa, que vai haber malabarismos e vai haber un entretenimento nestas plazas, nestas rúas, para a xente non só que nos visita e que quere traballar, que traballe, senón hai xente que está de paseo e que ten que facer tempo para ver un poquinho máis avanzados os traballos. Entón vaise ter un poquinho de... Temos os problemas das líneas dos teléfonos, pero bueno, é normal, porque temos que facer esas conexións vía teléfono. Bueno, pues metemos música. Oyes, escuchas ese ruido. Vamos a intentar conectar con nosa compañeira en primeiro lugar a De Acuerdo e voltamos enseguida. Abriles olvidados en el fondo del placar del cuarto de invitados. Eran tiempos dorados, un pasado mejor. Aunque casi me equivoco y te digo poco a poco, no me mientas, no me digas la verdad, no te quedes callada, no levantes la voz, ni me pidas perdón. Aunque casi te confieso que también he sido un perro compañero, un perro ideal que aprendió mal a ir y a volver al hogar para poder comer. Flaca, no me claves tus puñales por la espalda tan profundo, no me duelen. Centro de la tierra, las raíces del amor, donde estaban, Cruzamos os dedos, por favor. Cruzamos os dedos para esta conexión. Bueno, imos ver se está ao outro lado do aramio este que non ten aramio. De Acuerdo, boas noites. Hola, boas noites. Como estades por aí? Vamos a ver, en que rúa estás nestes intres? Pois nestes intres estamos na Rúa dos Ferreiros. Ai, que me escoito con retorno. Ai, por favor. Bueno, pois, como dicía, estamos na Rúa dos Ferreiros, no tramo número 2. E xa estivemos, pois, dando unha ollada ao traballo que están a facer os alfombreiros nesta noite. Por certo, unha cousa, aparte dos mosquitos, que hai de abondo para todos, o sea que podemos repartir ben, sí que hai, o fútbol está a facer estragos. O qué? O fútbol. O fútbol. O fútbol. Fala ben, o fútbol. Mira, como queras chamalo, o caso que fixo estragos, xa. Porque, claro, con un partido importante, xa sabedes que os afeizoados prefiren o fútbol que estar na rúa, pasando calor, facendo o perfilado das rúas. Pero xa rematou o partido, eh? Claro, pero o máis está é que moitas das rúas que en algunhas ocasións a primeiras horas da tarde xa están facendo o que son os trazados e perfilando, pois este ano atrasouse un poquinho. Pero bueno, a cousa vai ben,
o tempo é estupendo, fai todavía un pouquiño de calor, pero a xente non se queixa ni de materiais, nin de falta de materiais, ni nada. Estivemos co discípulo do primeiro tramo da Rúa dos Ferreiros, con Manuel Rodríguez Carballido, que nos estivo contando pois un pouquiño do que vai a alfombra deste ano, con 80 metros de longo e 4 aproximadamente de ancho, é unha homenaxe ao Xacobeo 2004. Abundan nesta alfombra sobre todo a hortensia e o clavel, pero bueno, a variedade de color este ano parece que vai ser abundante, non falta material, e bueno, non se queixan de momento de nada. O mesmo acontece pois con este segundo tramo da Rúa dos Ferreiros, na que nos atopamos agora, con 67 metros de longo e 4,60 de ancho, que neste caso, bueno, a alegoría é un pouco centrada no descenso da cruz de Jesús despois da crucifixión. Tampouco vese pois escasez de material. Aquí a hortensia tamén nova protagonista e as rosas. E como digo, o ambiente cada vez vai de menos a máis. Vai a máis. É que estoume a escoitar con retraso. Con retraso. Tres retorno. Con retraso, sí. Entón, estoume a facer un lío, porque me escoito duplicada. Moi ben. É o eco, é como eco, Sí, Ana. que vos tedes aí bastante eco. Non Moi se ben, ven. moi ben. Tipo megafonía. Nos estamos tipo megafonía. Hai que lembrar a xente que cando veña a Ponteareas que circule pola dereita, que non se esqueza. Porque Ben. senón facemos un lío. Agora non hai demasiada xente, pero bueno, en pouquiño tempo isto se pon de bote en bote. Supoñemos que iso da dereita non será con segundas, non, Ana? No, circular pola dereita. Ben, Polo centro moi ben. non, porque entón o traballo dos alfombreiros vais a tomar por onde. Efectivamente. Bueno, pois, Ada, voltaremos noutra conexión desde outra rúa para ir coñecendo como van eses desenrolo desos traballos. E ben, pois tamén, cando teñas algunha entrevista desde esas rúas, podes, pois avisarnos, e entraríamos gustosos coa persoaxe que ti hayas elegido. Moi ben, pois boas noites. Hasta logo. Boas noites, hasta logo. Pois así están as rúas. Decíame algúns alfombreiros das rúas que están todas pretiño da Praza da Igrexa que a xente que chegue de lonxe, que veña que de fora de Ponteareas, de lonxe ou de preto, que non se corte e que bote unha van si quer. Evidentemente. Iso sempre pasou en Ponteareas, que a xente non se corte, podes agachar, doblar o lombo e porse a adornar e alfombrar e botar unha manciña ás boas xentes de Ponteareas, que tamén en algúns tramos pois non teñen toda a xente necesaria e precisa, bueno, pois precisamente Ponteareas é un lugar onde se agradece moito a colaboura da xente. Non os que veñen a destrozar, os que veñen bueno, pois a facer, que tamén os hai, sobre todo recordar aqueles bueno, pois de amigos do aseo que teñan cuidado coas carteiras e cos bolsos. Bueno, pois nos que seguimos aquí en directo con todos vostedes, cando son nestes intres, falta un minuto para medianoite, para as 12 da noite, unha hora meiga e unha hora moi boa. Para tomar as uvas. Para tomar as uvas. Para tomar as uvas. O que si poderíamos é repasar o programa de festas, porque nestes 2 días hai unha chea de actos importantísimos, porque moitos deles non é que sexa a primeira vez que veñen a Ponteareas, pero si facía moitísimo tempo que non visitaban a Vila Otea, podíamos darlle un repasiño. Bueno, pois o desta noite xa o dixemos hai un intre. Agora mesmo están tocando as súas pezas los High Sierras no Parque da Feira Bella, e despois dentro un ratiño estarán os Avantgarde, que como xa dixemos é un grupo moi punteiro no rock español e que o ano que ven de seguro que vai ter moita máis sona da que ten agora mesmo, así que somos un pouco privilexiados de vermos un grupo que vai ser, como digo, moi punteiro. Despois ás 12 da noite de hoxe tamén ese concerto que falábamos hai un intre, o concerto do Auditorio Reverendo Soutullo da Banda de Música Xuvenil de Xinzo, agora mesmo deben de estar a piques xa de comenzar, e despois unha hora e cuarto, unha hora e media despois, outro concerto tamén de música de banda na mesma estea, no Auditorio Reverendo Soutullo da Banda de Música Unión de Guláns. E como moi ben decía tamén o noso compañeiro Carlos, hai un intre nas prazas Maior e de Bugallal,
vai haber a partir de agora actuacións de grupos musicais, charangas, malabaristas, mimos e unha chea de cousas para animar sobre todo os alfombreiros. Sobre todo os alfombreiros, esa comparsa NBA que vai a actuar pois Que polas son rúas. profesores de conservatorio, Son profesores e demais. Ben, o domingo, o sea, hoxe, porque xa pasamos das 12 hoxe, pero bueno, non, é mañán, o domingo, pois xa pola mañán a partir das 11:30 misa solemne oficiada por Fray José Rodríguez Carballo, que é o ministro xeral da Orden das Frailes Menores, e cantada pola coral do Centro Artístico Esportivo de Ponteareas, e a continuación a procesión acompañada pola banda de música da Escola Militar de Marín. Decir que desde as 11:30 hasta 1:30, desde as 17:30 hasta as 20:30 está aberto o parque infantil con atraccións para os máis pequenos no recinto do Centro Artístico Esportivo. Os pequenos que aproveiten esta oportunidade de visitar este parque infantil con esas atraccións que Ademais, son hai ademais unha chea de cousas, son distintas ás do ano pasado, sí. que iso é importante. Despois temos, xa pola tardiña, ás 18:30, o desfile de carrozas, acompañado pola banda de cornetas e tambores de Ferrol. E ás 20 horas, o desfile da Real Banda de Gaitas Xuvenil da Excelentísima Deputación de Ourense percorrendo as rúas céntricas da vila e a continuación dará un fabuloso concerto no Parque da Feira Bella. E despois, para rematar, este domingo 13 de xuño, pois ás 22:30, a partir das 22:30, verbena nas prazas Maior e Bugallal a cargo das orquestas Noite de Estrelas e Tropicana. E despois quedanos o luns que, como os ponteareans saben, aquí é festivo local, así que se vostedes están escoitando desde fora de Ponteareas saben que poden vir porque como aquí que é como un domingo. Bueno, pois o luns que é 14 de xuño imos ter a partir das 11:30 da mañá e hasta 1:30 do mediodía e despois de 5:30 da tarde a 8:30 dos serán o parque infantil con esas atraccións das que falábamos hai un intre para os máis pequenos no Centro Artístico Esportivo, que está ademais no centro da vila, o digo para a xente que veña de fora. Ás 5:30 da tarde haberá actividades de animación na Praza Maior. Despois ás 8 serán o acto de entrega de medallas do Corpus Christi que vai ter lugar no Auditorio Reveriano Soutullo coa actuación da Orquesta Clásica Divertimento. E ás 10 da noite a última das verbenas na Praza de Bugallal, neste caso coa Orquesta América. E despois a verbena vaise reanudar a partir das 12:30. E por que hai un corte aí entre medias das 10 ás 11:30 despois a partir das 12:30? Bueno, pois moi sinxelo, porque ás 11 da noite vai haber a actuación do Ballet Galego Rei de Viana na Praza Maior, así que se vostedes queren ver algo importante, algo bonito, algo de verdade impresionante, porque ademais estrean aquí en Ponteareas unha obra que fixeron exclusivamente para o Xacobeo 2004 e o Ballet Galego Rei de Viana, como decía, na Praza Maior. Ben, o que Hai unha serie de puntualizacións ao programa, sinalar que non evidentemente, non sinalar, por exemplo, que no desfile de carrozas, a máis da banda de cornetas e tambores de Ferrol, está a banda de gaitas Tremiñado, a banda de gaitas Tremiñado, que non está no programa, pero sí, se engadiu a última hora, e tamén sinalar que mañá estará aberto durante todo o día no Castelo Sobroso unha feira de artesanía que todos os anos organiza o Centro de Recuperación de Cultura Popular, dependente do Concello de Ponteareas, e que ten a súa sede precisamente no Castelo Sobroso. E que poden visitar de 11 a 2 pola mañá e de 5 a 8 pola tarde. Pero tamén temos outras exposicións importantes en Ponteareas esta noite, como é a dos 100 anos de noticias do Faro de Vigo. Impresionante exposición, moi ben montada, moi ben documentada, e que é interesante que pois a xente que poda esta noite pase por o Pazo da Música, porque na sala de exposicións do Auditorio Reveriano Soutullo está esta magnífica exposición do periódico do xornal Faro de Vigo. E, aparte, no Centro Social de Ponteareas, temos tamén varias exposicións de distintos artes, de bolillos, de todo un pouco. Despois daremos exactamente os contidos desas exposicións. Non gústame porque cada vez que sona un móvil, entón empezamos a mirar uns para outros a ver de quen é. Os móviles son imprescindibles nesta noite de conexións. Sí, porque é a maneira de estar comunicados con os nosos compañeros. Facemos unha pausa.
Estamos de aniversario, En Almacenes Multiventa celebramos 40 años a su servicio en Ponteareas. pero nos sentimos como el primer día. Con la máxima ilusión. La máxima calidad. Y los mejores precios. Y para celebrarlo por todo lo alto, pondremos nuestros precios por todo lo bajo. Escucha nuestras ofertas 40 aniversario. 30% de descuento en Verbi, una de las marcas de mayor prestigio en mobiliario de terraza o jardín. Ya estamos en primavera y debe ponerse a la moda con el mejor precio en mesas, sillas, tumbonas, farolas, balancines y un amplio catálogo en productos para jardín o terraza. Celebra con nosotros 40 años de servicio y calidad en Ponteareas con Almacenes Multiventa. Como siempre, en calle Senén Canido 1. Navegando por la red, navegando en internet. ¿Quieres navegar por Internet sin problemas y conocer las posibilidades de la informática de una manera fácil y entretenida? Matricúlate en los cursos de Area Computers en Ponteareas. Area Computers es un centro homologado por la Xunta de Galicia para impartir cursos oficiales. Aprende de una manera fácil Internet, diseño gráfico, diseño técnico, gestión empresarial o informática infantil. Realizamos cursos específicos para empresas. Area Computers y System Centros de Formación forman parte de la mayor red de centros de enseñanza. Area Computers en Ponteareas, calle Senén Canido 5, Galería Santa María. Teléfono 986 64 40 31. Tu futuro está en tus manos. Radio Municipal de Ponteareas, 98.4 da FM. Mil y una vidas ya pasé, muchos corazones me robé, 7 maravillas pude ver, y solo tu leyenda se escribió en mi piel. Atrapado, moribundo, con estas ganas de bailar contigo. No te detengas, no me esquives, déjate llevar, porque esta noche tú serás mía. La luna llena será mi testigo, ya verás, porque esta noche tú serás mía. Sabes manejar la seducción, juegas con la piel y la pasión. Te ha mordido ya la tentación y solo quiero desnudarte el corazón. Atrapado, moribundo, con estas ganas de bailar contigo. No te detengas, no me esquives, déjate llevar, porque esta noche tú serás mía. La luna llena será mi testigo, ya verás, porque esta noche tú serás mía. Dame jaleo. Atrapado y moribundo, enjaulado en el deseo de estar contigo, amor. No te detengas, no me esquives, déjate llevar, porque esta noche tú serás mía. La luna llena
Ben, pois ás 12 da noite, 10 minutos, e seguimos en directo desde o Concello de Pontareas nesta conexión na Radio Municipal de Pontareas tamén para todas as persoas que nos están sintonizando non só no Concello, non só na comarca do Condado, senón sabemos que fora da comarca do Condado moita xente que sigue partidaria desta emisora, desta Radio Municipal de Pontareas. Seguimos neste especial da Noite de Corpus aquí con, bueno, pois a nosa compañera Rosa María Tebar, que ademais estuvo, pois, fai uns intres tamén, recibindo a estas autoridades que este ano visitaron, pois, a nosa vila. Rosa, quizás non seña un dos anos nos que máis autoridades están presentes debido tamén a mellor ás eleccións de mañán. Claro, o problema son as eleccións. Pero ben, que sí que hai autoridades. Contanos un poquinho como foi esta recepción oficial. Bueno, houbo cambios como creo que sabedes, houbo algúns cambios. Non sei se me escoita ben polo micrófono, creo que o está a recoller outro micrófono, pero que non este, non? Sí, este, sí. Bueno, pois decía que foi diferente o alcalde da vila, o alcalde de Ponteareas, Salvador González Solla, agardou polas autoridades que estaban invitadas aquí xustamente diante da Casa do Concello e despois fíxose un pouquiño ao revés de outros anos. Outros anos a recepción oficial facíase aquí na mesma casa consistorial, no primeiro andar, xustamente no salón de sesións, no salón nobre, pero este ano non, este ano toda a comitiva de autoridades saleu dende a casa consistorial a facer un pequeno percorrido polos portais que estaban ao seu paso en liña recta pola vila, pasando un pouquiño por as calles máis preto deste axuntamento, deste concello, hasta chegaren ao centro social onde ali sí que se celebraba a recepción oficial, onde se lles ofrecía un viño galego. Están presentes xunto coa Corporación Municipal, xunto co Grupo de Goberno do Partido Popular e da UCPA, os concelleiros da oposición, do PSOE e do Bloque Nacionalista Galego. Está connosco tamén aquí en Ponteareas o alcalde de Mondariz Balneario, e viñeron tamén a facernos unha visita esta noite feiticeira do Corpus o presidente da Diputación, Rafael Louzán, e o vicepresidente da Diputación e concelleiro e primeiro teniente de alcalde da cidade de Vigo, José Manuel Figueroa, Chema Figueroa, que veu en calidade precisamente de vicepresidente da Diputación, e un home moi vencellado dentro do estamento provincial ao turismo, polo tanto ven un pouco a apoiar a festa, e que, como moi ben nos dicía na entrevista que lle fixemos para a televisión, tanto Rafael Louzán, o presidente da Diputación, como o vicepresidente e ademais encargado do eido de turismo na Diputación Provincial, Chema Figueroa, van pular porque Ponteareas acade xa o nomeamento de festa de interese turístico internacional. Van a apoiar no que sexa posible para que isto se leve a cabo. Tamén, pois falando un pouquiño entre ambos os dous, chegábamos á conclusión de que se podería facer no eido do turismo, porque están, claro, moi vencellados ao turismo, tanto Rafael Louzán como Chema Figueroa. Falábamos de que Ponteareas como centro neurálxico do Corpus, como espello onde se miran outras localidades, outras vilas que fan tamén agora alfombras de flores na noite do Corpus, poderíamos facer como reclamo turístico o roteiro das alfombras. Parece ser que tamén o van ter en conta, pero tendo como punto de partida e sempre como punto de refrexo Ponteareas, por ser a primeira, por ser ademais onde se vive o Corpus dun xeito moito máis especial, moito máis cara adentro que cara fora. Está tamén dentro das autoridades a nova Sherman, a nova líder da isla de White, neste caso Peggy Jarman e Shirley Smart, que viña ademais de facer un periplo polo veciño Portugal, por aquelo de que hoxe comezaba a Eurocopa. Estaban un pouquiño, bueno, pois tiñan un pouco de bagua por aquelo de que non podían estar vendo o partido, porque eran partidos moi interesantes os de hoxe, tamén porque na noite de hoxe na illa de White comenzaba o festival musical de White, da illa de White, que é famoso no mundo inteiro dende a década dos anos 70, dende os comenzos da década dos anos 70, e facía moitísima gracia porque ademais como boas carrozas
estaban desexando ver a David Bowie, que hoxe abría ese festival, pero a líder, a Shirley Smart, máis que as cancións que falan un pouco de ti te lembras daquela White is White, White is White. bueno, pois ela non, o de White is White nada, ela, o que lle gusta é o Ticket to Ride dos Beatles. Bueno, O himno de White é o Para Ticket to gustos, Ride dos para Beatles gustos. e deixarse de cousas de White is White. hai conexións, sí. Hai conexión? Temos conexión conexións. con nosa compañeira Aurora. Está. Aurora Domínguez. Hola, compañeros, boas noites. Boas noites. Boas noites, Boas Aurora. noites. Donde te encontras nestes intres? Atopámonos nun dos tramos en Reveriano Soutullo, o que lle chamamos altura da primavera. Imos falar os videiros minutos cun dos, eu non sei chamar de organizador, representante, diseñador. Rafa, boas noites. Hola, buenas noches. Sí, bueno, soy uno más de la calle, ¿no? Aquí unha cooperativa, unha pequena grande cooperativa de alfombristas, vamos. De cada un máis ou menos sabemos a súa labor, hasta os rapaces tamén saben máis ou menos cal é a súa, ¿no? Estamos un poquinho liado porque estaban justamente as autoridades, non? Sí, o presidente da Diputación, Salvador, o noso alcalde, en fin, algúns máis, bueno, as donas tamén. Bueno, para todos os nosos ointes, imos falar un poquinho en que consiste este ano, a que vai dedicado esta alfombra. Bueno, a alfombra en principio é unha alfombra ornamental, así fora concebida, debido tamén a abundancia de flor, o tempo xeitoso que viu, e o pique tamén así un pouco tal, pois se lle meteron tamén uns motivos alegóricos, pois o tema do día, a paz, a guerra, a libertad dos pueblos, pero vamos, tamén así sin entrar directamente no tema, sencillamente unha motivación máis ás grecas e os motivos ornamentais. Rafa, canto tempo levades traballando na alfombra? Non, o traballo duro, 2 semanas e media, preparativos, plantillaje, recollida de materiales xa de temporada, pues podemos nos remontar a finales de marzo, principios de abril xa. Sí, en abril xa hai que poñerse o tema aquí. As plantillas que vos reunides tamén, dades as ideas? Bueno, o de aquí o tema dos diseños, gracias a Dios, pues estes 25 anos van funcionando como funcionou o primer ano. Meus irmáns son os que levan o tema, coméntase, fálase, son alfombras que empezaron florales, foron derivando a temáticas, foron dedicadas a pueblos como Tui, como Pontareas, como Vigo, foron dedicadas a motivos bíblicos, como poden ser as tribus de Cristo, como pode ser tamén se me ora un poquinho a mente tamén, porque pero vamos, moi amplio, sempre nos falámoslo, vamos, que non sean repetitivas, que a xente non note, que non digan este é a mesma do ano pasado, non, un ano han florales motivos de animales, outro ano máis arquitectónico, unhas grecas distintas, o sea, tratamos de variar tanto na temática como no sentido mismo en sí de darlle flores vamos, variedad. É longuísima esta alfombra como todos os anos. Rafa, que materiales utilizades este ano? Bueno, pues comuns normalmente empleamos todos, o mirto, o en verdes, a carriza, algo de o verde da carriza, marróns, o árnica para perfilar, as flores, amplia gama que hai das flores, ¿no? As rosas, as ellas, tanto azules como blancas, e tamén, vamos, hai os outros materiales como nos desarrollando, que nos quitamos o noso nombre, a xente que lle chame como queira, son todos vegetales, naturales, as carrizas tostadas, os arroz que temos, que chamamos arabollo, os fiascos, moi amplio. As flores, o que hemos comentado, aparte tamén da hortensia e das rosas silvestres, pues tamén as claveles, a los caros, esperamos a colaboración tamén do Ayuntamiento nestes gastos, entonces para darlle tamén consistencia aos colores, que o rojo é rojo, pues o rojo clavel
clavel. O blanco inmaculado, pois, o do clavel. Son tonos fuertes, moi bonitos, hai que emplealos, claro, hai que pagarlos. Non te temos máis, Rafa, porque tes moito chollo, pero todos os xeitos de Tamén, os ampullos, os oros. Hai que dicilos que son os máis humildes, pero son os que lle dan vida tamén a certos aspectos dos nosos traballos. Bueno, a miña última pregunta, Rafa, os nenos auténticos protagonistas nesta alfombra. Sí, unha maravilla, hai que miralos aí nos sitios máis difíciles sempre. Eso é. Máis cativos que sempre están aí agachadiños, perfilando. E escapando, como sempre, aquí de que vai isto, xa están aí, é unha maravilla. Pois as 12:25 da noite, mentras tanto, falábamos con Rafa, un dos organizadores desta alfombra. Por certo, Rafa, un tempo maravilloso. Sí, unha noite super agradable. Explicamos a que nos escoite, que este fora de ou cerquiña que ainda estén a tempo de vir, que veñan porque é unha maravilla de noite. A movida que xa te sienta aquí, Iso é bárbaro. Esta noite de disfrutar aquí en Ponteareas. Pues gracias, Rafa. Venga, vale, gracias a vosotros. Bueno, pois, Aurora, moitas gracias por esas... Organizadores deste tramo Reveriano Soutullo. Logo voltamos, compañeros, hasta logo. Aurora, ¿me escuchas? Hasta luego. Y si ves por ahí a José Antonio Gallego, a Otero, que te revisen el reloj, que llevas 5 minutos, lo llevas 5 minutos adelantado. Bueno, vale, antes de todos los lugares. Venga, Orella, gracias. Chao. Y gracias también a Rafa de la alfombra esta tan maravillosa, Reveriano Soutullo, que todos los años fan unha alfombra preciosa. Bueno, teño que decir que a maioría das alfombras este ano van ter debuxos alegóricos ao Xacobeo 2004, a meirande parte. Hai unha cousa que me chama moitísimo a atención, que decía, lle preguntaba a Aurora, decía Rafa, de traballo duro, 2 semanas e media. De traballo duro. Pero traballando e preparando moito tempo. Para unhas horas, é dicir, para aproximadamente que rematen ás 6 da mañá, de 6 da mañá ás 11:30 que sale a procesión, 5 horas e media. Un traballo duro de meses para 5 horas e media. Tamén hai que decir que a Asociación de Alfombristas de Alfombreiros del Dualle en La Giralda teñen as colgaduras nos balcóns da rúa, que este ano tamén son alegóricas ao Xacobeo. Son preciosas. Punchas de... Penso que é un exemplo que deberían de seguir moitas rúas de Ponteareas, engalanar os seus balcóns con tapetes, tapices ou banderolas e banderas. Ben, nós temos que decirles que fai moito calor e que eu mido a temperatura, pois entón ás veces que nos a compañera Rosa saca o abanico abano, podemos estar nos 26. Nos 26, porque o ritmo de abanicarse de Rosa é forte, entón nós tamén sentimos o calor, as calorías aquí nestes estudios provisionais da Radio Municipal de Ponteareas na Casa do Concello. Pero calorías temos que decir que non será pola cea, porque de momento estamos... Eso tamén é outra, hai que reclamar habituallamento. Por eso, habituallamento que non temos. Ben, isto non sei se é un ataque ao director da emisora por non darlles de comer, pero bueno, está todo previsto, todo preparado e non a xente que está traballando, xente que a mellor... Pois, claro, vostedes este ano non verán de cara a fora, porque xente que, cando se fan un programa de radio, cando se fan un programa de televisión, hai moitísima xente que está detrás, xente, colaboradores técnicos, xente de redacción, xente que está nas tarefas a mellor menos agradables, levando trípodes, cargando con cámaras, cargando con baterías, cargando con micrófonos. É xente a que temos que de verdade rendirles un homenaxe porque esta noite de Corpus é unha noite moi laboriosa. Outras veces, outros anos, moito máis, cando a televisión ten que emitir un programa en directo que moita xente a mellor non é reproche de que non aprecien o traballo que dá, pero efectivamente teñen que pensar que móvese moito material, móvese moita xente para realizar unha transmisión. A radio é moito máis sinxela, non ten esa complicación que ten a televisión, a imaxe é moi complicada para facela chegar aos fogares, a radio é moito máis sinxela, sigo dicindo eu son un home de televisión, pero a radio me encanta e ademais defendo e decir que todo isto que estou eu falando para
para que vostedes o vexan a través das miñas verbas, é o que ten de bo e bonito a maxia da radio. É impresionante, e son un auténtico defensor de calquer medio de comunicación. Pero decir que a televisión é a televisión é que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, non? Pero a televisión a meirande parte hai que falar de antes de ayer, don Tronte. E na radio temos que falar de mañá. De mañá, falamos Esa de é a mañá. diferencia da radio e da televisión. A radio é unha maravilla e cando nós como temos a sorte de ter os dous medios, os que traballamos nesta emisora municipal de Ponteareas, de ter os dous medios, a ter a radio e ter a televisión, a verdade é que é unha delicia, sobre todo, pois facer este tipo de traballos e de programas. Pero o meu agradecemento desde aquí para todo o resto do persoal da televisión, da radio e da televisión que está traballando esta noite ao 100% e que están desenrolando distintas tarefas dende, repito, levar e cargar con material, gravar como cámaras ou estar simplemente pois chamando por teléfono aos nosos compañeiros e facendo pois un control nos estudios. En fin, pa moita xente. De todos os xeitos, Carlos Ojea ten tanto mono de televisión neste momento que ten aquí unha cámara conectada e nos estamos mirando por un monitor, ou sexa que tampouco. Ben, pero o certo é que, en fin, xa veremos. Un poquito de por favor. Un poquito de por favor. Un poquito de por favor. Bueno, Alfredo Estévez, estamos al aguardo, creo entender, de que venga un personaje importante dentro de las fiestas del Corpus Christi en Ponteareas. Es el director de la biblioteca y museo, uno de los organizadores, de las personas que llevan protocolo, que llevan, en fin, un poco de todo. Dentro de las cientos de personas que trabajan para el Corpus desde el ayuntamiento, que también son muchas y son todas. Y decir que dentro de unos minutos nos comunicó que estaba invitado, por supuesto, para estar aquí, que vendrá a vernos y a darnos pues una charla y explicarnos, como todos los años hacía, de cómo va desarrollándose esta festa. Alfredo, ¿qué te parece si mientras aguardamos por esa deliciosa entrevista que tendremos y que mantendremos con nuestro compañeiro Rafael Sánchez, que nos vai falar tamén do pregón, precioso pregón, ademais aquí ten moita culpa Alfredo deste pregón, porque é un dos diseñadores das persoas, a portada este ano é unha dos artistas do pregón. Unha ledicia. Por certo que se alguén que nos este escoitando quere mercar un pregón a precio moi baratiño, pois aquí diante do Concello mismo hai unha caseta turística para poder atender a toda a xente turista que veña por aquí, para poder, bueno, pois darlle información de todo o que son as cousas que ofrece Ponteareas, esta maravillosa vila. Alfredo, poñemos un pouquiño de música para entretener un pouquiño tamén a nostos oyentes, que non sea solo verbas. E que, por favor, a xente que veña, que nos estea escoitando, porque hai moita xente que leva o transistor posto e que leva no coche, agora mesmo están chegando no coche, cando estean no centro da vila, no centro urbano da vila, que, por favor, circulen pola dereita. Efectivamente, que circulen polas beiraduras da dereita, así non hai problema de chocar. Bueno, pues vamos con música. Flaca, no me claves tus puñales por la espalda tan profundo. No me duelen, no me hacen mal. Lejos, en el centro de la tierra, las raíces del amor, donde estaban, quedarán. Entre no me olvides, me dejé nuestros abriles olvidados en el fondo del placar del cuarto de invitados. Eran tiempos dorados, un pasado mejor. Aunque casi me equivoco y te digo poco a poco, no me mientas, no me digas la verdad, no te quedes callada, no levantes la voz, ni me pidas perdón. Aunque casi
centro de la tierra, las raíces